23 de xuño, esa é a data do comezo do xuízo polo caso da morte da pequena Asunta Basterra. Rosario e Alfonso, seus pais, sentaranse no banquillo frente a un xurado popular. Esta mesma semana se elixían os compoñentes dese xurado, 36 nunha primeira terna, quedaran finalmente 9 máis 2 suplentes. Esta noite, para falar desta figura, dicíamos, tan amada como odiada, a do xurado popular, acompáñanos David Soto, profesor de Dereito Procesal da Universidade da Coruña. David, moi boa noite. Moi boa noite. Moitas gracias por estar esta noite con nós. Selección aleatoria a dos membros que poden compoñer un xurado popular, como do caso Asunta, entre a poboación ou entre un universo, digamos, máis pequeno e máis concreto. Calquera de nós pode ser elixido algún día membro dun xurado popular? En principio, sí. Digamos que hai varias fases, non, para elixir un xurado. Digamos que hai un plan primeiro bienal, que é a lista bienal de candidatos, que se fai, bueno, en colaboración coa Oficina do Censo Electoral. Ali se elixen a un bruto de persoas, non? E digamos que entre varios actores, sobre todo institucionais, estamos a falar, pois, dos concellos, dos xuíces decanos, do Partido Judicial, vaise depurando esa lista e ao final o que queda é, digamos, unha lista de persoas que reúnen os requisitos e que non teñan as incompatibilidades para poder exercer como xurados, non? Porque no capítulo de incompatibilidades, David, supoño que, por exemplo, si te adicas ao mundo da xustiza profesionalmente, eso impide, por exemplo, que formes parte dun xurado popular. Non sei se hai algún outro tipo de incompatibilidade. Sí, hai bastante, unha lista longa, de a familia real, corpo diplomático, xente que se dedica, que traballa para o Ministerio Fiscal, para a Administración de Xustiza, que son xuíces, vaya. Claro. Policías, bueno, todo que... Ti, por exemplo, como profesor de Dereito non poderías formar parte. Efectivamente, nin tampouco ningún tipo de abogado, nin de procurador, nin de procuradora que estén en exercicio. Claro, e obviamente supoñemos nin familiares, nin amigos do entorno dos que se senten no banquillo, relacionados co caso. Sí, evidentemente. Isto non se chama non hai incompatibilidade, pero sí, evidentemente sí, tamén impide para poder exercer de xurado. E ao revés, podes alegar algunha circunstancia para evitar formar parte dun xurado popular? Tamén. Sí, tamén. Pois, por exemplo, podes alegar ter máis de 65 anos, a idade de xubilación, podes alegar que o teu traballo, se faltas ao teu traballo, eso vai causar un grave persuízo a varias persoas e que, por tanto, non podes ausentarte, hai bastantes casos, vaya. Militar en servizo, por exemplo. É dicir, sí, hai, digamos, hai excusas para, pois están os requisitos, que dicir, o que falabas ao principio. Non calquera persoa que resida no territorio español pode ser xulgado. Tens que ter nacionalidade española, ser maior de idade, tens que residir na provincia onde se cometeu o crime, etcétera, etcétera. É dicir, non, sí que hai varios filtros e sí que impiden que calquera, por dicirlo así, podamos ser membros do xurado. O sea, que todos os membros do xurado de Asunta teñen que ser residentes na provincia da Coruña. Sí, claro. É un requisito indispensable. Sí, é un requisito indispensable tamén por cuestións de economía, non? En canto á composición dese xurado popular, ten que ser equitativo en canto ao sexo, masculino, feminino, non importa cantos homes ou cantas mulleres estean, profesións, eso supoño que non é obrigatorio. Non. Digamos que xusto antes de iniciar o xuízo aparecen todas as persoas que non foron recusadas anteriormente, é dicir, todas aquelas persoas que, o que falábamos antes, non teñen interese no asunto porque non son familiares nin de letrados, nin do xuíz, nin de fiscal, nin nada. Chegan aí este grupo de persoas que poden ser entre 20 e 36 e a partir de aí empezan a ser entrevistadas, cada parte fai as preguntas que lle interesa. Podese, digamos, excluir a 4 persoas sen dar unha razón pola que se fai, non? Entón, ao fin e ao cabo, 4 persoas pola defensa, 4 persoas pola acusación, elíxense 9, 2 suplentes, que teñen que estar sempre no xuízo, bueno, sí, digamos que o proceso se poden rexeitar sin dar motivos. Sí, as partes, dices, os abogados das partes ou o Ministerio Fiscal que exerce a acusación, no caso no que estamos falando, pode rexeitar sen dar ningún motivo, non? Evidentemente, pódense facer preguntas, o xuíz pode declararse impertinentes ou non, segundo, digamos, hai certa discreción, pero, bueno, es que sí que son preguntas destinadas a averiguar se unha determinada persoa pode encaixar nun perfil que a mí me interesa como abogado defensor ou que a mí me interesa como acusación, non? David, unha vez que, aparte deses cuestionarios que dices, desas entrevistas coas partes,
Son sometidos os membros do xurado a algún tipo de instrucción ou formación para abordar o proceso xudicial coas maiores garantías posibles ou non? Non hai esa formación previa? Sí, teñen que facer un xuramento ou promesa de ser imparciais, tanto digamos, na valoración dos feitos como, perdón, na valoración das probas, como na valoración da culpabilidade ou inculpabilidade, non? Si que é certo, o xuiz, digamos, instrúe sobre iso, digamos, a promesa é un xeito de instrucción, non? Sobre este como facer. E logo, o debate quen o dirixe, igual que en todos os suizos, son suíces, é dicir, non é o xurado quen dirixe o debate, o suíz que pode declarar impertinente certa pregunta, que pode declarar que certa proba é ilícita, que, por tanto, non se debe ter en conta a hora de avaliar os feitos. E supoño que teñen que estudiar tamén como deberes, levar para a casa ou ali mesmo, teñen que estudiar ben o caso, teñen que ser coñecedores dos detalles do caso que se vai xulgar. Claro, eles teñen que estar presente na sala de audiencia, de acordo? Este é o requisito que se propón ao xurado. Logo, pois, cada quen fai o que quere, non hai necesidade de levar nada para casa, nin necesidade de... Non hai ningún xeito de digamos, fiscalizar se unha persoa está preparando un caso ou non. Simplemente teñen que estar ali. Si que é certo que unha vez que se emite o dereito, teñen que justificar por que declaran que un feito é probado ou non, porque declaran que un feito non foi probado, ou porque declaran que unha persoa é culpable ou non. Falabas dese momento, David, no que as partes poden falar cos seleccionados para descartar algún membro do xurado popular, pero despois, unha vez elixidos os 9 membros que finalmente se van sentar, que van decidir sobre os acusados, pode haber relación coas partes ou a partir de aí como que se establece unha barreira entre as acusacións, os abogados da defensa e os membros do xurado? Non, mira, dicíate ao comezo que hai varios filtros, establecense varios filtros. Hai un filtro que é o que, se non me equivoco, por verdade que non sigo o caso da Xunta moi de cerca, pero se non me equivoco é o que aconteceu estes días, non? Nese filtro, digamos que se seleccionan a 36 persoas, mandaseles un cuestionario, eles responden a este cuestionario, digamos que na audiencia se reúnen por unha banda os suíces e por outra banda as partes e míranse que respostas ten a este cuestionario. O que se intenta responder a este cuestionario é o que falaste agora, non? Pois se hai relación de parentesco, de inimizade, de amizade con algunhas partes, con abogado das partes, con o Ministerio Fiscal, etcétera, etcétera. Isto é o que se fai, non? Nese primeiro momento. Se nese primeiro momento a un abogado ou a un procurador, unha procuradora ou que fose, se lle esquece, digamos, alegar isto, pois o que pasa é que non se pode facer despois. Quer dicir, se eu como abogado ou como abogada non me decato de que fulanito é amigo da persoa que se vai xulgar, ou como fiscal, digamos, non me decato de que é amigo da persoa que se vai xulgar, unha vez que comeza o xuízo oral, unha vez que pasan esta fase que te comentaba antes, non se pode alegar nada. Quer dicir, queda así. Pasamos xa á hora do veredicto. Cantos compoñentes do tribunal deben de estar de acordo para emitir un veredicto nun ou noutro sentido? Aquí hai unha diferenza, non? Quer dicir, para declarar que unha persoa non é culpable, abonda con 5 sobre 4, con 5 persoas a favor da non culpabilidade e 4 persoas en contra, ou que se... E, pola outra banda, para declarar unha persoa culpable, falla 7. É dicir, 7-2, a relación é 7-2 para declarar culpable e de 5-4 para declarar non culpable ou inculpable. Por que se debe cinguir, David, ese veredicto a eses termos de culpables ou non culpables, pero non inocentes, non inocentes? Por que xusto eses termos, culpables ou non culpables? Non só é mera terminoloxía, non? Tamén hai cuestións que se entran a valorar no sentido de, pois, se hai atenuantes ou, vamos... Pero, sí que é certo que é casi irrelevante, non hai máis. Quen declara inocente, en realidade, é o xuiz na sentenza, non? A partir da inculpabilidade. Moito se ten debatido, David, sobre a idoneidade da figura do xurado popular, hai quen a defende como mecanismo de participación cidadá nese poder como é o xudicial, pero tamén quen a critica por estar demasiado contaminada polo entorno. Ti, en que lado da balanza te posicionas, si é que te posicionas, David? Claro, sobre o argumento de que pode que estea moi contaminada pola contorna, en realidade, isto tamén pode pasar con calquera xuiz profesional, non? Eu, a verdade, posicionome a favor. Non é que sexa unha institución plebeia, pero sí que é unha institución que permite a participación da cidadanía, non? E, por tanto, penso que sempre é defendível. Ademais,
digamos que no que facer xudicial sempre se crean dinámicas que ás veces é moi difícil rachar. Non quero dicir que estas dinámicas estean totalmente alexadas da realidade social, pero eu poñome, por exemplo, e non un caso penal, pero no caso dos desafiuzamentos, que máis ou menos hai, socialmente existe un consenso en canto a que isto é injusto, non? Sí, unha percepción social. Efectivamente. Imagínate que se fose un xurado que tivese que declarar se un desafiuzamento debe ser lanzado ou non. Bueno, pois, quizáis ali os xurados poderían entrar a valorar principios que non só leis ou, bueno, o que fose. Ainda que, bueno, sempre o xurado está sometido á lei. Pero, bueno, o que quero dicir é isto, non? Que se pode rachar con esas dinámicas que se seguen, que non teñen por que ser malas, ás veces, en realidade, pois, as paixóns máis baixas se ven reflectidas cando aparece un momento de estalido popular, pero sí que é certo que, bueno, hai cousas que se poden facer mellor, bueno. A realidade, penso que a día de hoxe pouca diferencia habería, tampouco hai moitas absolucións nos tribunais dos xulgados, é unha cuestión non rara, pero digamos que sí, escasa. E supoño que tamén é verdade que, como en moitas esferas da vida, os erros fanse notar máis que os acertos, e esta semana, por exemplo, se comentaba, se rescataba da historia ese caso tan mediático como foi o de Rocío Baninkoff e dunha condenada galega, Dolores Vázquez, que finalmente, pois eso, se demostrou que era inocente. Quizáis eses casos e eses erros prexudican a imaxe que se ten do xurado popular. Tamén hai erros judiciais das que non participa o xurado, non? Quero dicir, isto pode acontecer en calquera caso. Sí que é certo que, digamos, os grandes medios de comunicación ás veces céntranse sobre todo en casos tan mediáticos nas cuestións máis morbosas, digamos, non aparece todo. Digamos que un xuiz ao xulgar ten que coñecer todo, o bo e o malo, e ten que a partir de aí dictar unha sentenza, non? Sí que é certo que pois eses xurados populares, ademais que a instrucción, que digamos a investigación previa, non se lles amosa ao xurado, senón que en realidad eles o que valoran é a proba que se falla ali. Entón, digamos que sí, que poden estar sesgados e poden incluso, sí que é certo, non? Ter predeterminada a resolución que van ditar no veredicto, non? Non sei se compartes tamén, en certo modo, pois esas palabras que dixo no seu día o abogado de José Bretón, que o seu cliente estaba condenado xa de antemán antes do xuizo polos medios de comunicación. Se o comparto? Non o sei. Quero dicir, non coñezo perfectamente como era o caso de José Bretón. Creo que este home que foi condenado por matar os seus nenos. Que foi declarado culpable, finalmente. Pode ser, bueno, pero quero dicir, tampouco imos deixar de aplicar a xustiza por ese tipo de cousas. Sí que é certo que hai moitos erros judiciais, os moitos que non saberemos e os moitos que haberán. E, bueno, tamén en España foi moi famoso, por exemplo, o caso do crime de Cuenca, etcétera, etcétera. Pero, bueno, quero dicir, evidentemente, hai que tomar todas as medidas tendentes a que este tipo de cuestións non acontezan, non? É que supoño que hai que darlle un pouquiño máis de cancha á figura do xurado popular relativamente recente no noso país. Noutros países, como é o caso dos Estados Unidos, dicíamos ao principio, casi sería impensable unha xustiza sen xurado popular. Claro, na xustiza criminal sempre, non? Sí, evidentemente, ali, digamos que o xurado, dende a Constitución, está previsto que sexan os xurados os que administren ou por menos que decidan nun veredicto se unha persoa é culpable ou non culpable, que avalían os feitos, porque en realidad o xurado sempre avalía feitos, non aplica a lei, non? Eso é unha cuestión que queda para os xuíces técnicos. Sí que é certo que en España, dende o século XVIII, houve momentos nos que había xurado, o sea, tribunal do xurado, digamos que sempre que había esa pendulación, non, que falan das constitucións, no constitucionalismo español, esas pendulacións, cando esas pendulacións xiraban cara a un conservadurismo, cortábase isto, rachábase esa tradición do xurado popular, non? Eso sí que é certo. David, non temos tempo para máis, moitísimas grazas por botar un pouquiño de luz sobre este tema do xurado popular. Nos marchamos, quedan agora como cada noite con Vía V, hoxe entrevista a Alberto Núñez Feijóo. Volvemos mañá. Adeus.